facemos especial fincapé en lembrarnos de todas as persoas que desgraciadamente non poden acompañarnos, que de un ou de outro xeito tiveron moito que ver e fixeron moito por o Orfeón. Para eles, hoxe a nosa lembranza. Empezamos entonces pedíndolles ao Orfeón invitado, que é a agrupación folclórica colexiata do Sar, que se fundou no ano 1980 no barrio do Sur, que vayan subindo para colocarse, mentras eu brevemente lles conto un pouquiño. Eles veñen de Santiago de Compostela. Desde entonces a súa actividade sempre foi xirando en torno á música e á danza tradicional galega, preocupándose tanto por a recuperación como pola conservación e a transmisión, interpretando piezas fieles ao noso folclore en escenarios de todo o mundo, en Nueva York, en Los Ángeles, en Buenos Aires, en Taiwán, en Roma, en Madrid, en Bretaña, Marsella, Bruselas, Zúrich e un largo etcétera. Igualmente que se dedicaron a recuperar a vestimenta tradicional galega, confeccionando traxes e outros complementos. No ano 2014 a agrupación formou o Orfeón Tradicional Colexiata de Sar, unha iniciativa que se sumaba aos seus grupos de danzas, música e pandereteiras, e que lle permitiu integrar varias xeracións ao redor de unha pasión común, o folclore galego. Na actualidade, da man a súa directora, María Xosé López, docente e artista con unha reconocida traxectoria en grupos como Músicas de Amodoura, o Orfeón sigue desenrolando e ampliando un do repertorio de temas con base tradicional, en os que destacan en arreglos como as composicións propias. Entre as súas actuacións máis destacadas encontrase os espectáculos Cantares Acordados, un original recorrido por piezas clásicas da nosa música tradicional que foi organizado en colaboración ca Banda de Música Cultural de Teo. Esta tarde vannos ofrecer o repertorio con 5 actuacións: Foliada de Rueiro, Habanera do Bo Eva, Muiñeira de Sabaxás, Habanera Company So e Valpaco. Vámoslo recibir como se merecen todos os artistas e como solo no Carballiño saben facer, con un caluroso aplauso. Moitísimas gracias.
noite de tremor, pase a ponte do Carmen, unha noite de tremor. Érase un día que me mole os calzóns, pero no vi os calzóns, ai laleo, ai lalao. Nunca los ruidos un pan trigueiriña, nunca camiño na boca toquei, nunca se mataba unha gacería, nunca la boca eu me la fui. Nunca los ruidos un pan trigueiriña, nunca camiño na boca toquei, nunca se mataba unha gacería, nunca la boca eu me la fui. Bueno, boa tarde e noite. Estamos encantados de compartir con vos esta ocasión que é especial por moitas circunstancias. Acabamos de cantar, digamos, unha carta de presentación que é a Folía do Rueiro, que fala de Santiago de Compostela, que é de onde é originario o Orfeón. E a continuación, pois, facendo honor a que o Festival de Habaneras, nós, pois, tamén decidimos cantar algunha habanera. As dúas habaneras que imos votar son de composición, son novas, esta é de composición propia, chamase a habanera do Bou Eva, para todos. Alta como as estrelas do céu, e o
con a esperanza de volver a terra miña. Bueno, isto que acabamos de cantar era a Muiñeira de Sabaxáns, que é unha aldea do concello de Mondariz. E imos agora coa segunda estrea da noite, a Habanera, compuso un histórico da música tradicional, que é Xosé Manuel Fernández, do grupo Musicas, e chámase Habanea con Pai Son. Quem queira saber como funciona
funciona con salvo querer, que simplemente se deixe mecer, que peche os ollos contigo de todo este placer, quen queira estar situado sempre no mellor lugar, nos acompañe se deixe levar por riba das nubes e o mar. Como funciona a cousa do querer, que simplemente se deixe mecer, que peche os ollos porque goce todo este placer, quen queira estar situado sempre no mellor lugar, nos acompañe se deixe levar por riba das nubes e o mar. Unha bañera a sensación morna de cambide, avisa doce dun lindo cantar, que ata o ceo nos vemos de levar. Por iso este son non obedece nunca a razón, faz caso sempre, sempre o razón. E a banea con paixón, paixón, e a banea con paixón. Imos rematar xa a nosa participación cun tema que ven da raya con Portugal, que leva o nome dunha población que é Valpaso. Nada, esperemos que xa que non podemos bailar físicamente, polo menos bailedes co corazón ao ritmo deste paso doble. Un placer acompañarvos, gracias. Oh, minha nai,
Fantástica esa actuación. Moitísimas gracias, enhoraboa a todos. Pedimoslle ao presidente do Orfeón do Carballiño que suba un segundiño, por favor. Rogelio Rodríguez, que quere facerlle unha mostra de agradecemento a todos os asistentes. Ahí. Esa ovación calurosa para o Orfeón Colegiata do Sar. Moitísimas grazas. Por parte tamén do Concello do Carballiño, como non podía ser de outro xeito, o edil de Cultura, don Diego Fernández, quere facerlle tamén entrega de un agasallo. Esa fermosa insignia do pobo como é a pulpeira. Moitísimas grazas. Bueno, pois agora para despedilos, despedimos como se merece, pois con un aplauso, con unha ovación. Moitísimas grazas por acompañarnos neste 27ª edición do Festival de Habaneras. Grazas. Pasamos a segunda actuación da noite, segunda e derradeira, porque cerra co broche de ouro, por suposto, como non podía ser de outro xeito, o Orfeón, o noso Orfeón do Carballiño, que é o que organiza este Festival das Habaneras dende fai xa 27 anos. O Orfeón do Carballiño está composto por 29 componentes de voces mixtas dirixidas por o carballiñés don Cristian Casas Hernández. Actuaron RPT, TVG, en RTVE, en países como Argentina, México, Venezuela, Francia, Portugal, Alemania e Países Baixos. No territorio español, en Asturias, Andalucía, Castilla-La Mancha, Castilla-León, Cataluña, Comunidade de Madrid, País Vasco e nas 4 provincias galegas. Destacan as súas actuacións nas catedrales de Santiago de Compostela, Luján, Argentina, Fátima, Portugal, Lourdes, Francia, Notre Dame, París e na Almudena, en Madrid. Participaron no Encontro de Habaneras de Avilés, Festa da Rosa en Portugal, Bienal Coral de Guadalajara, Encuentro da Coral Ciudad de Manzanares e no Encuentro Coral Vila de Almanzán, de Soria. Teñen grabado un CD e organiza dende o ano 1993 este Festival de Habaneras. Vamos a pedirlle que vayan subindo e vámonos a recibir con unha forte ovación tamén, como non podía ser de outro xeito. Cinco temas a que nos van a ofrecer nesta tarde noite, neste Festival de Habaneras, neste 27 Festival de Habaneras xa. Habanera Divina, La Reina del Placer, Juramento, Renaces tú e Guantanamera. Moitísimas grazas, sobre todo, por seguir con esa ilusión, con ese cariño, como cada ano, organizando este festival. Este ano é dun xeito especial, un pouquiño hasta melancólico, verdad, Cristian? Pero de todos os xeitos, quixeron estar aquí, quixemos estar aquí. Moitísimas gracias.
Primoroso, soñar.
Me voy a ultramar. Allí nacen las niñas que tienen unos ojos que con su mirada En Cuba está la reina del placer, hermosura de piel.
un jardín de ensueño, la luz primera vi, y en mis tiernos albores su belleza sentí. Muy lejos de Consuelo, con ansia suspiré, y en mi constante anhelo tu amor sagrado siempre añoré. cuando la tarde disipa el azul y entre las sombras está La luz de un recuerdo brilla y en mi memoria renaces tú. cuando la noche oscura quietud entre las sombras establece luz, una ilusión florece, flor mi pecho crece y en mi memoria renaces tú. Aquí el jardín del sueño, una ansia recordé, y en mi constante anhelo Tu amor sagrado siempre guardaré. De tu cielo una estrella la enorme sin brillo. tierra de mis amores, vergel de flores, lindo rincón, a la luz del mar, la brisa de tu sonrisa, se trata canción. Y en mi pecho delante, por ti, pin, pin, dulce emoción, y en tu cariño constante, latir mi corazón. Tierra de mis amores, vergel de flores, lindo rincón, en la ruta del mar, la brisa de tu sonrisa, se trata canción. Y en mi pecho delante, por ti, pin, pin, dulce emoción, y en tu cariño constante, latir, latir, mi corazón. Moitas gracias pola asistencia. A verdade é que é unha alegría inmensa para nós volver cantar, volver demostrar o que mellor sabemos, que é interpretar a música para o público, para todos vostedes. Esta foron 4 habaneras, bueno, 3 habaneras e un bolero a esta terceira obra que tuvemos. E esta última, gustaríame, é moi famosa, xa vola dixo Maica, a presentadora, Guantanamera. Gustaríame, se alguén a sabe, que seguro que a sabedes, que a cantedes. Por aí. Vale, vamos aí. Guantanamera,
hombre sincero, de donde crece la palma, que antes de morir me quiero, están mis versos del alma. Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Cuando me alegro, como ves con la sencillo, en el canario amarillo, que tiene el ojo tan negro. Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. El leopardo un abrigo, en su monte seco y pardo. Yo tengo más que leopardo, porque tengo un buen amigo. Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Yo quiero salir del mundo, Guantanamera, Ahora quixera pedirlle a unha persoa moi importante por a súa implicación, porque ele é o vicepresidente tamén do Orfeón, porque é vicepresidente das comunidades galegas en Alemania, por a súa implicación, repito, tanto co Orfeón como con todas as cousas que fai ao largo da súa vida. Ele é Ramiro Vieito. Pido un gran aplauso para él. Bueno, señoras e cabaleiros, ilustrísimas autoridades, miñas amigas e meus amigos, querido colexiata do SAR, a todos os componentes, moi en especial a miña amiga e compañeira de fatigas na emigración, Ana. Un aplauso. Quería saludar moi en especial ao fundador da Insua dos Poetas, señor Tosar, porque o outro día, cando fui o homenaxe ao Orfeón e outros grupos, estuven ali, encantoume, nunca estuvera,
encantoume a Insua dos Poetas. Eu vin unha maravilla do traballo que se leva feito ali. Felicidades de todo corazón en nome, que usted tamén foi emigrante, de todos os emigrantes do mundo, que aquí este Carballiño construíuse casi todo con cartos de emigración. Un aplauso para todos que están fora. E antes, saludar tamén a don Juan, que se atopa aquí, a señora Caride, concejala tamén, en especial tamén vou lembrar a Ana. É o traballo que se fixo na emigración, moi cortiño vou a ser con isto, porque como moitos daqui da provincia de Ourense, pois foron daqui a Panamá a enseñarlle os dali que non sabían bailar nin cantar galego. E Ana veu a Nuremberg a formar ela máis requeixo, un profesor de gaitas, a enseñarnos a bailar, a cantar o que significa tocar a pandereta, o folclore galego para todos os emigrantes que naceron daquela, moitísimos deles naceron na emigración e non sabían o que era Galicia. Cando viñan de vacacións, pois iban ás playas a comer ben, e vir ao Carballiño viñan a comer o pulpo, como é normal. Bueno, entonces, para todos eses, a miñas máis gratas felicitacións e moitas gracias por estar aquí hoxe con nós. E agora voulle dar lectura onde está este, porque complico-me hoxe. Eu son de planta baixa e complicada. Como ben sabedes, o Orfeón era moito maior do que hoxe está aquí, pero fallaron moitísimas persoas vitales, moitísimas persoas, e queremos de facer hoxe unha homenaxe e un recordo a todas elas, e vou nos lembrar aquí, porque nunca se dá de conta o valor que ten unha persona hasta que xa non está con nós. E queremos de todo corazón, en nombre de todo Orfeón, darlle aos familiares o noso máis sentido pésame, que os levaremos sempre con nós mentras vivamos no corazón. Moitísimas gracias. En primeiro lugar, a doña Carmen Veiga, Emilio Rodríguez, o noso moi querido presidente, Celia Rodríguez, Erondina Nina, unha gran sopranista, Nemesio García Martínez, Pepita Caride, Francisco Paco Álvarez Corral, Carmiña Caride, Manuel González Álvarez, primer presidente do Orfeón, Camilo Ríos, señor Lorenzo o Cartucho, máis conocido como era o Cartucho, debía ter unha escopeta de caza especial para él, doña Francisca Fernández Villar, esposa de don Argemiro Marnotes, padriño e madriña do Orfeón. Moitísimas gracias e deixo-vos con o noso presidente. Moitísimas gracias. Bueno, pois, como ben dixo Ramiro, nomeou a todas as persoas que desgraciadamente xa non están connosco. É por eso que queremos darlle ás familias, polo menos das persoas que estén asistentes, dos falecidos que estén asistentes, pois unha mostra de cariño. O cariño levámoslo connosco no corazón, pero sempre, verdad, Ramiro? Pero dun xeito moi especial, pois, que as familias o sepan tamén. Pois Rogelio Rodríguez, presidente do Orfeón, entrega a familia de Emilio Rodríguez, si está alguén presente, creo que estaba o seu irmão por aquí. Sí, aquí o temos.
sempre no corazón. Ben, Mari Carmen González, que tamén a temos, efectivamente, entrega tamén a Erundina Alonso e a Santi, si están por aquí. Aquí os temos. Dolores Pérez Pinal entrega a Celia Rodríguez. Non a temos aquí, non? Aquí temos a Celia Rodríguez. Pedimos a Ana Gil, que vai entregar a Pepita Caride. Neste caso a Pilar Caride. Charitato, que entrega a Nemesio García. Pedro Luis Martínez, que entrega a Toño Otero. Rocío Fernández, que entrega a Carmen Veiga. Por último, si no me equivoco, a Javier Romero, que entrega a Francisco Álvarez de Carmiña, ¿no? Ahí está. Penso que os seus netos. Antes de pasarlle a palabra ao presidente, a Rogelio Rodríguez, eu xa me despido de todos vostedes. Espero. Boas tardes, casi noite a todos e tamén benvidos un ano máis ao Festival de Habaneras. Este ano, afortunadamente, podemos celebrar o Festival
de habaneras, inda que con moitas restriccións. Agardamos e tocamos madeira para que nos anos sucesivos podamos volver ao de sempre. Hai un dito: é de ben nacidos ser agradecidos. Por iso, no nome de todo o Orfeón, quero agradecer ás autoridades municipais aquí presentes. Antes estaba o concellal de Cultura, e agora está tamén o de outro dos concellais máis, vale, Diego Fernández, e agora estes novos. Como non, o padriño, don Algemiro. A todos os familiares dos homenaxeados, que non vou repetir para evitar tempo, que acabamos de dar ese ramo para que o poñan no panteón e chegue o arrecendo das flores a la riba. E a todos vos que estades aquí presentes e que sodes os que facedes que este festival de habaneras se realice ano tras ano. Sen vos non sería factible. Isto nos obriga tamén a nós a esforzarnos máis cada ano. É un acicate, se queren, para mellorar cada vez mellor. E seguimos tamén contando con vos outros anos, para que se enche, se é posible, o auditorio e gocedes das nosas habaneras. Tamén queremos darlle grazas a don Antonio Lamela de Ocaso pola súa colaboración que todos os anos fai, e como non, o señor Luís Tosar. E como nun grupo que actuou antes que a nós, a Colexiata do Sar de Santiago, que compartiron este escenario e este festival, que non lles foi doado, xa que eles non levan no seu repertorio habaneras, xa que pois son do folclore galego, e que tiveron que facer ese esforzo máis para preparar esas duas habaneras cos que nos agasallaron. E aínda que sexa de últimos, non quere dicir que non sexa tamén importantes. E como non, a Marina, que todos os anos nos prepara o escenario, este ano, pois tamén neste local así un pouquiño distinto, pois a ela queremos agasalde con un pequeno detalle que lle vai entregar o seu marido, José Manuel. E finalmente a unha colaboradora máis do Orfeón, diríamos que é unha máis de nós, a presentadora, a Maica. Lembro que o finado presidente Emilio Rodríguez dixo que lle costaba máis a él dicirlo que a él acertar. E eu este ano podo dar fe desto, que tan pronto como a chamei, saltou de gozo e dixo que era unha máis do Orfeón. Gracias, Maica. Con este detalle queremos agradecer todo o que faces. Bueno, pois que pasedes unha feliz noite e que por outros anos sigamos contando con vos, que teñamos un éxito nestas habaneras e nas que veñen a continuación. Moitas gracias. E agora o outro, o coro
que se poña aquí por diante para cantar a última. Pero non solo eso, teñen que participar todos vostedes porque esta é a sorpresa final, como cada ano. Este ano non podía ser menos. Vamos a rematar co broche de ouro e poñéndolle moita alegría que boa falta nos fai. Eu quero darlle as gracias ao Orfeón e, por suposto, a todos vostedes por aguantarme, como cada ano. Moitísimas gracias. Non se vayan porque vamos a cantar entre todos a Rianxeira. La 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 Descalciña por